boas, son Jamas. Este é Diario dun pirata confinado, o meu primeiro libro que editou a maravillosa editora Urutao. O libro conta co limiar de Teresa Moure, mandámoslle tamén un saudiño, e se vos parece ben, leovos un fragmento dun capítulo que di así: Día 32 de confinamento, 14 de abril. Os martes sempre foron días de mercar peixe. Peixe fresco, do trinque, traído recentemente por mariñeiras e mariñeiros que enfrontan lixeiros a danza do vaivén que asubía o mar. Outro vaivén experimenta o noso estado anímico, polo menos o meu, unha inflamable mestura de placenteiras subidas eufóricas con precipitacións repentinas ao máis profundo, alá onde Hades construiu o seu fogar. Por fortuna, son poucas as caídas e moitos os bicos que adoito deixar no mesmo ceo. Camiño da peixería de San Pedro rumiaba unha idea. Como é posible que un bichiño microscópico poña en xaque a medio planeta? A unha sociedade tecnolóxicamente tan avanzada que pode presumir de ter estampado unha nave nas entrañas do afastado Saturno? Somos quen de imprimir un fígado en 3D e plantarlle o mellor cliente de Javichi. Somos capaces de combinar xenéticamente un yogur grego cun cacharro de Bourbon e chamarlle o enxendro resultante Felipe VI. Podemos alterar o clima, mandarlle o terremoto ao inimigo e observar por satélite como se bota a tremer. Podemos xuntar no mesmo estadio as seareiros do Celta e do Deportivo e que todos xuntos entoen a Pondal. Podemos deseñar robots para que fagan as máis arduas tarefas sen ter que darlles sequera vacacións. Podemos facer falar a un mudo, oír un xordo, trotar a un coxo, graduar a vista con 2 solisombras a calquera que teña un par de euros para gastar. Podemos enviar un home á lúa, unha lúa ao teito da habitación da miña arela, unha arela a aqueles que esqueceron a ilusión. Podemos un vello cunha traqueotomía faime volver á realidade para pedirme lume. Saúde!